Sí? Presi, estou facendo a ruta que nos dixeche, pero non dou chegado. Busca os sinais. Ah, sí, acabo de ver un. Estes sí que son bons camiños. Sí que fixen ben en facer esta ruta. O que se perden os que din non a todo. Elena, a onde vas? Ao Concello, que teño que rematar unhas cousas. Pero iso sí, vou polo mellor camiño. Luis, que? Xa son horas, Presi, chego a tempo. Moito che gusta vir a Ourense. Pois a verdade é que sí. Sí, estamos no mellor lugar, en Galicia. E hoxe, como todos os días, celebramos o que nos une. Camiñando cara adiante, mirando o futuro e por todos os galegos e galegas. Celebramos Galicia. Galicia, sí.